Manoliña 2.0. Manoliña 2.0. Ai, repito que digo. Sí, como un oriño, é divina. Manoliño dá 2 pasos. Que pasa, Diana, non vai ou que? Oh, Que tal o movimento? xira unha volta inteira. Levanta os brazos. Increíble, ¿eh? Increíble, eso creo. Pega un chimpo. Bueno. Aquí está increíble. alucinado. Sube a outro brazo. Baixa. Dá un brinco. Oh, Mira, canto. impresionante. E de inteligencia como andará? Porque, a ver... Sabe números. Sí. Manoliño, dime 3 números. Cantos son 1 máis 1? 2. Sabe sumar. De que cor é a leite? Ai, pobre. Era malo sonido. Sí, puede ser. De que cor é a leite? Blanca. ¿Qué? Pues fala como un robobiche, Blanca. Como fan as vacas? Exprímense. Básicamente. Pensa, Ay, estou emocionada.